apareceu mamá, como por arte de magia. Bueno, vai de mortos, este libro. Quen o ten? Moi ben, pois está ambientado no mundo dos mortos. Era unha nena que lle gustaba moitísimo ler, de feito ia moitísimo á biblioteca do cole, e ali collía libros, os levaba para casa e os volvía o día seguinte, e a bibliotecaria sempre estaba alucinada. En que te inspiras para facer os libros? Te basaste en algún libro para hacer este? Me lo pasei en mí mesma, na miña cabeza e nas miñas ideas. Que creo que as críticas malas son tan necesarias como as boas. Que diredes vos? Que escritora máis rara, que cousa está dicindo? Se todo o mundo che di o ben que faz as cousas, pois ao final pensas que és perfecta. E está ben que alguén cando ve che diga, mira, isto non está tan ben como ti pensas, non? Porque che pon os pés sobre a terra, non sei se me explico. Que consello Sí, consello, para ti. lle dirías a alguén que quere dedicarse a escribir? Para ser unha boa escritora hai que ser unha gran lectora. E o mellor consello que vos podo dar.